tan afectados, quizás, como os concellos, como o resto dos concellos da comarca, porque tuvemos a sorte de que a captación importante do que é o núcleo urbano do Barco está en Cantís, está nunha zona que non foi afectada polo incendio, e dispomos dunha auga adecuada, polo menos unha auga tratada en condicións como a de calquera vila ou a de calquera cidade. Pero, sin embargo, sí que temos unha serie de povos, outro día contaba 7 ou 8, que estuveron afectados durante eses días de choivas e volverán a estar afectados esta semana e a saber durante cuántas semanas máis, porque non temos capacidade para evitar que esas augas contaminadas, esas augas con eses arrastres, cheguen ás captacións. Hai captacións que están directamente enganchadas nos propios regatos, co cual é imposible evitar eso. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, eu quero apelar á cordura, no sentido de que este non é un problema político. Eu creo que non debería de ser un problema de enfrentamento entre distintas administracións, ao contrario, debería de ser un tema de colaboración, porque ao final estamos falando de veciños, estamos falando de usuarios que necesitan unha auga en condicións, unha auga tanto en condicións para consumo como para distintos usos, como poden ser os usos de aseo, de limpieza, etcétera, etcétera. E, dende logo, eu creo que os demais, polo que escoitei, están na mesma situación que o Barco. Nós no Barco non recibimos ningunha chamada, nin ningunha comunicación de nadie interesándose por algunha necesidade que poidéramos ter. Así que eu creo que ese é un punto que hai que deixar moi claro. E segundo, eu creo que tamén é moi importante que nós non somos os responsables do incendio. Os concellos non somos os responsables do incendio. E tampouco somos os responsables de que agora, a causa do incendio, que foi un problema territorial, e agora outro problema territorial, que é o destes arrastres ou destas contaminacións que poidan chegar ás nosas captacións, tampouco somos responsables deso. Por lo tanto, alguén se tería que haber preocupado cando ademais se leva denunciando. Enrique dice que está farto de o decir, e eu escoitei en moitísimas ocasións a María tamén e a todos os demais alcaldes da comarca. Eu tamén o dixen desde o minuto 1 despois do incendio, que o problema nos viña detrás cando empezara a chover, e cando chova torrencialmente o problema vaise a agravar. Por lo tanto, eu pediríalle á Xunta de Galicia que reconsidere a súa postura e que o dito, que isto non é un problema político, nin de colores políticos, é un problema de quererlle resolver unha situación moi grave á ciudadanía que non vai a ter auga de condicións. Nós no Barco xa sabedes que se tomou esa... pediuse o Consorcio de Augas, que por certo no Consorcio de Augas a Diputación está, pero a Diputación non é a propietaria do Consorcio de Augas. No Consorcio de Augas hai unha empresa privada e estamos os concellos e está a Diputación. E quen lle pediu ao Consorcio de Augas, quen lle solicitou a presencia ou que se montaran esas dúas fontes, foi o Concello do Barco. Non foi a Diputación quen lle pediu ao Consorcio de Augas que se montaran esas dúas fontes a disposición dos veciños do Barco e a disposición dos veciños da comarca. Eso que quede moi clariño, que as fontes están montadas para que calquera veciño desta comarca que teña necesidades de auga potable, que poida ir ali, porque a auga que se está servindo ou que se está suministrando nesas fontes é auga potable, auga que está conectada á rede do Barco, que, repito, a rede do Barco está nas mesmas condicións que pode estar a rede de Vigo, a rede de Coruña ou a rede de calquera outra cidade grande de Galicia. Por lo tanto, cordura e, sobre todo, colaboración entre administracións.